María, estás pasando as follas deste, deste libro que parece un conto. É un conto non que é un conto. non é un conto. Mira, a, a dedicatoria na última página pon a miña mamá. Entón non é pa nenos, é pa nais. É pa, é, é pa nais, para boas, para mulleres. É, titula Senai. Uh -huh. é, ten un autor e un, un ilustrador. Boa, eu creo que xa se ve suficiente cando peño as imáxines e preciosa. paso de facer as pronunciacións. É preciosa. É a meter a pata é, é, aquí cos autores. de que, de que son, bueno, pero... Realmente, o libro, por eso decía, eh, o que fai, eh, retratar un camillordito, porque ten un texto que pode ser en prosa, pode ser un poema ou é diálogo, e trai unha ilustración pequeniña en blanco e negro e unha ilustración grande a cor. E o que fai pois é un porcorrido pois por por nais. Uh -huh. Pois tanto distintos tipos de nais como distintas situacións, tanto pois cando están cansados, cando eh está, pois mira. E, hai mira. ilustracións, a verdade que son moi bonitos. Eh o texto eu estou, sobre todo eu fala de eu sabes con quen facía isto, con meu pai Ves, pois... Por exemplo, eu facía isto con meu pai, poñerme encima dos seus pés e camiñar co, con il. No. Pero claro, é moi, o que diste, moi maternal, moi, moi fraternal. Non ver por exemplo, non te unha con... entrar, sentime observada, sentíme o teu alito no meu pescozo, Me... Me do neno. Sentimentos pues... de nai e relacións, e relacións que... de, de nai fillo. Nais, aboas, Eh, bueno, pa, muller, para sincerá, todas as mulleres, es que é un libro Ilustrado, moi visual, que... uh -huh. sobre todo eso, con unhas ilustracións fermosísimas e eh, cos textos que tamén teñen sí, os textos, a son, a súa son poemas, outros son en prosa e outros son diálogos. Pois pues, pues mira, para un ratiño destos que temos, verdad, que diz apetéceme eh, ler algo, que non quero meterme nunha, nunha gran lectura, pois pues, é eh, para regalar, uh -huh. verdad? pois non se non se esquezan, Anai. Un libro moi especial.